Benvidos a Todo Mal, o programa que se fai cando queremos. Coincide que queremos poucas veces. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. É broma, é broma, eu todo mal, quero facelo sempre. Para min, facer o todo mal, Marcos, é como facer o amor. Sempre quero, pero non sempre podo. E cadra que hai máis veces que non podo das que quero. Eso para min é o todo mal. Ti que tal? Non vas dicir porque non se fixo todo mal. Sí, bueno, dicir, pero por educación quero preguntar que tal estás antes de empezar a falar de mí. Como se fora un problema para ti. Eu estou como un foguete. Non para de ver festivos e isto é lo mejor que hai. Festivos para estar na casa, tu pasión, sí, sí somos. E aparte fixo sol, que para estar cas contras pechadas metido na habitación é moito máis gustoso. Claro. Porque se fora está chovendo, todo dia está na casa, é como, pero se toda a xente vai á praia, viaxe por aí, e ti cas contras cerradas, huraño, co teu ataúd para dormir. Pois agora vamos explicar porque non houbo todo mal esta semana. O que pasou foi que me hincharon os ollos como un peixe globo. Literal, foi brutal. O sea, despertei un día cos ollos que así, e dixen eu, hostia, así un pouquiño pechados, e dixen, esta soneca foi dura, porque non son capaz de abrir os ollos. E non, era que se tiña tan hinchados que non era capaz de ver prácticamente. E diredes vos, que fixestes? Ir ao médico. Liarte con paquirrín. Non, pensei que era porque tiñas os ollos achinados. No, a ver, a xente normalmente cando estás moi enfermo dixe, irías ao médico, irías ao médico. Obviamente, fixen o que fixo todo o mundo. Mirei en Google, que é o que me pasaba, poñíame que iba a morrer, que tiña cáncer, e despois, xa cando botei 3 ou 4 días cos ollos hinchados, dixen, haberá que ir ao médico. E despois tiñas os ollos hinchados porque chorabas pensando, teño cáncer, Dios mío. E efectivamente fun ao médico, mira se tiña os ollos hinchados, que fun por urxencias. Que eu son destas persoas que para ir ao médico teño que estar super fatal, para tomar unha pastilla teño que estar a morrer. Imagínate para ir por urgencias. Hostia, é que mínimo teño que liar con un paquirrín para ir por urgencias. Eso sí que é verdade. Dime. Ti vas por urgencias porque pensas que atenden máis rápido. Por urgencias. Non porque esteas grave, ti eso te igual. No, bueno, chegou un punto que me asustei un pouco, non foi moto de pavo. Que me gusta a mí moito dicir eso. A frase que usas de broma, pero a primeira vez dixestela sin querer. Si, soy. Fun ao médico, vale? Aquí quero falar dunha cousa, quero falar un pouco dos médicos catastrofistas. Médicos que entras pola porta, non vou falar do meu caso, pero sí, entras pola porta e che di o médico, me cago en Dios, pero que che pasou? Como estás? Estás fatal. E como, por favor, eres un médico, eres un doutor, eres un especialista, non me digas, hostia, como estás? Porque daquela non sona moi... Non sei, polo que sea, non sona moi esperanzador, non? E dixo, mira, que eu creo que, non sei se será que teño unha alerxia, tal, moitas veces de pequena era alérgica. Eu quise, xa que ele estaba asustado, eu intentei no tranquilizar, dicindo, mira, igual é unha alergia e ya, sabes? De pequena era alérgica, depois quiteime, porque daba moito follón e dixen, desanátame da alérgica. No, despois de maior fixen as probas, doume todo negativo, pero eu sigo tendo síntomas, entón non entendo nada. Así soy. Dixo ao médico para tranquilizalo porque estaba máis nervioso que a min. Díxolle, mira, eu non sei se non terei unha alerxia. E dimo tipo, explicaría moitas cousas, pero ainda así mi má, como estás? E bueno, iso que dá justo ir ao médico, ver que botas máis á cabeza, que che dixa que estás fatal, que non hai explicación médica ao que che pasou. Total, que botei unhas gotas e aos 15 minutos pasoume. O sea, non era para tanto. Igual non era para tanto. As gotas eran de aguardiente e botaxelas por dentro da gorxa. Como boa... Teño que dicir unha cousa, Como boa gallega, non cumplín toda a medicación que me dou. Así me gusta, así me gusta.
Sempre El hai que como tomar de máis ou de menos. de menos, el como bo médico gallego recetoume 7 ou 8 pastillas. Eu, como bo paciente gallego, dixen, vou probar a miña maneira, vou ir probando poquito a poquito. Claro, pero sabes que o médico gallego xa che receta 7 porque sabe que 4 nos tomas. Entón, ele receta, vou dar cantidad, a ver se me toma 3 e polo menos... Pois sí, pero como sempre, vouche contar, como sempre, o mellor foi a reacción de miña nai. Miña nai, cada vez que hai unha noticia, da igual que sea boa ou mala, a súa reacción é a mellor de todas. Apareço cos ollos hinchaos como pelotas, e tipo, botas a rir, eso primeiro. E despois colle e dime, fai un vídeo para internet. Hostia, ela contáronlle que Tamara esta GR se fixo viral cando foi ao dentista e lle anestesiaron a boca e dixo, pois isto prácticamente é o mismo, está a rapaza ao borde de palmar. Porque fago un vídeo para internet, non sei. E O que por iso pasa é non que fixamos o programa antes. O que pasa é que Tamara GR era graciosa, ca boca dormida, e ti dabas asco. Cos ollos hinchados, estaba ganas de vomitar. Fai moita gracia o do médico catastrofista, que os médicos son de dous tipos. Está o catastrofista, e di, Dios, mi má, pero estás fatal, pero vai, isto vai te barrer, vas quedar, vas morrer, pero te quedan 15 días. E depois está o, bueno, que cortei un brazo ca motosierra. Bueno, eso tamén o teño eu. Non pasa nada. A ver, a min extrañame que usted teña tamén un brazo cortado con desbrazadora, doutor. E así, eso, ten todo o mundo, eso, ten moita xente, e vives con eso, Sí, sí. moitísimos anos. Son os médicos que teñen todas as enfermedades de toda a familia. Que vai teu irmán e di que ten que sei, que ten apendicitis. Yo tamén lo tuve. Vas ti, cortaron un brazo. A mí tamén me cortaron. Vai tu nai, tengo el túnel carpiano, non sei que. Yo tamén lo tuve. O outro sempre teñen todo isto, joder, pois tamén mala suerte que eu che todo a ti, macho. Nós polo menos que non repartido. É curioso porque algún médico te tido esta menopausia, que é como, a ver, Moncho, eu creo que creo que te estás chegando. Tal cual. Entón, bueno, por eso os que preguntachedes por que non houve programa, como sempre, foi por isto, porque estuve aí un pouco regulinchi, mirando a ver se me morrea ou non, se tiña razón Google ou que. E cando me puxen ben, inmediatamente marchei de viaxe. Podemos dicir unha cosa, antes de nada, que non gravamos, non porque os ollos lle imposibilitaran gravar, sino porque non se sentía mona. Ame, verás, Entón, eu que fago? Non gravo nunca. Fago doblajes. Sí, era, eso foi bien, ¿no? é só que te dedicastes. Bueno, que fun pasar a ponte do Día do Traballador a Portugal. Hombre, Hombre, casualidade, non creo, novedoso tampouco. Ti que fixaste o Día do Traballador? estar na habitación cas contras cerradas. E me masturbé. Bueno, cantas veces? Un caballero nunca desvela os datos. Pois mira, aí pas boa cousa co Día este do Traballador. Que min, que o Día do Traballador non se traballa, é unha cousa que me está loquísimo. O Día do Traballador non se traballa. O Día da Música actúa outro día o Combo Dominicano. Xa me mete medo. Que cojones ides facer o Día Internacional do Sexo con Protección? Porque se é todo ao revés. Pois farán la Isla de las Tentaciones, que va a facer? Pero si é moi un clásico, que haxa un festivo e os gallegos arranquemos para Portugal, matemático. Pero é 2 más 2, 4. O mismo, un festivo para Portugal. É como ir a unha sesión Bermú e comer cacahuetes. Como dicir, 5, por el culo te la hinco. Como ver a Galloso e gritarlle, Galloso, retírate. Lo mismo, sabes? Son tradicións. Tradicións. A ver a Roberto Vilar e barrarlle ¡Tonecho! Pasou unha cousa curiosa esta ponte, que o 1 de maio é festivo en casi todos os países. Entonces, os gallegos fostes para Portugal, pero os portugueses viñeron para Galicia. Vamos entrar a base. Sí, quedamos ao final compensados, non? Empatados. A población queda igual. Quero dicir unha cousa que xa dixen por aí, e vou seguir con isto, que me preocupa moito. Tende cuidado.
Porque nun destes festivos van pechar a frontera, intercambian nos os países e a ver que facemos nós en Guimarães. Eu fixen unha aposta. Estuve en Oporto e fixen unha aposta a ver canta xente oía falar en galego. Tuve que parar de contar. E vou dicir unha cousa, esa mesma aposta fixen o fin de semana anterior na Coruña e non contei ni uno. Que pasa aí? Foron os portugueses para a Coruña. Total, que o gallego está loco por... Eu tuve unha reflexión, que é que o gallego está loco por ter un festivo non para non traballar, para ir a Portugal. E para ir a Portugal e dicir, vaya puta mierda. Sí. Eso é o que nos gusta. É moi gallego ese, sí. Ao gallego que nos gusta é ter un festivo para ir a un sitio e dicir, vaya puta mierda, e rajar. A comida, unha puta mierda. Ti que conoces da comida de Portugal? O bacalhau. O bacalhau, o arroz con marisco. E onde está o marisco? Vendo como se cocía o arroz, o mellor. Porque no plato non está. Que máis conoces de Portugal? Así, comida famosa. A ver, é que estando na habitación, que as contras cerradas é moi Coño, difícil. pero virache de... Eu que sei, algo veces escoitarías a Cristiano Ronaldo nunha entrevista dicir algo. que lle gusta a auga. Vamos a ver, os famosos portugueses teñen cartos, entón non comen comida portuguesa. É moi famoso en Portugal o pastel de nata. Pastel de nata. Sabes que é o pastel de nata? A ver, vamos tirar un triple. Igual é un pastel de nata. No, é masa con crema e azúcar. Poquito arriesgado. Para un momento, un pastel de nata é un pastel de crema. Que me Sí. cago en Dios, vamos. Non ten nata, ten crema. Que é esa trampa? É unha trampa. Imagínate que eres alérgico á crema. Le matan, tío. Pero que lles gusta moito xogar cos nombres. É como a francesiña. Non ten nada que ver con Francia. Que é francesiño? A francesiña é o plato máis famoso de Portugal que... Para. Como? No, o prato máis famoso de Portugal é o bacalhau. Non me mova los... Para min é a francesiña. É un sándwich misto, pero que lle botan todo o que lle sobrou do cocido o domingo, botanlle salsa por riba para disimular o cheiro e ponlle de nombre francesiña. Por joder, para botarlle a culpa a outros. Eso é como se nós facemos un programa, como temos medo a que non lle gusta a ninguén, poñémoslle de nombre Tourilandia. No, para botarlle a culpa aos outros. Además, será que non? Pois tal cual. A ti que hijo de puta Portugal. O sea, que o plato máis famoso de Portugal, estás me dicindo, eu estou en contra, porque eu a Portugal só fun de pequeno. E o que se come en Portugal é bacalhau e fran llabras. Polo abras. Eso é o que sabe facer o portugués. Estás dicindo que agora o que triunfa en Portugal é a francesiña. Un francesiña. Un sándwich con salsa por riba. Con salsa por riba e no medio vas botando todo o que che sobre. Chorizo, bisté, bacon, costilla de porco, o pescozo do polo que mataches outro día, pezuñas, todo o que te sobra, metes aí no medio dun pan bimbo, salsa por riba e a funcionar. Listo. O sea, botas todo o que sobra. Ti, por exemplo, se tiveres que facer unha francesiña, botarías a teu cuñado, por exemplo. Pan de molde, cuñado, bomba, e salsa por riba. E nin así está bo. Teu cuñado ou... A francesiña, digo. Pero vamos a ver. Está me dicindo que eu adoro o pueblo portugués. Pobos irmáns. Eu tamén, eu sempre que podo vou. Eu sempre que podo vou. Eu nunca salgo da casa, pero si salira, sería para ir a Portugal. É que é o mejor que hai. Porque chega moito para falar. Agora, unha cousa. Un sándwich. Un emparedado. O sea, o prato típico portugués agora é un bocadillo de pan de molde. Hostia, hasta os andaluces friten o pescado. Un pouco de traballo, portugueses. Hai que moverse un pouco, que é eso de... Un bocadillo, toma aí vas. Eso, só vi unha cousa máis cutre, que foi na Calleja pola mañán un cociñeiro facendo un bocadillo tamén. Que é un programa de cociña. Non me fagas un bocadillo, me cago en tal. Pois sí. Outra cousa moi curiosa do que pasa en Portugal
que é o tema do idioma. Ti, en principio, vas a Portugal e en que idioma falarías? En Portugal, Sí. eu intentaría falar portugués, que sería falar gallego, pero facendo así. Boa noite, eu son gallego. O sea, ti andarías por aí buscando que che den de hostias. Sí, é o Vale. meu hobby principal. A veces consigo. Olvídate, nada de gallego. Como non? No, nada, cero. Eles pasan olímpicamente. Para. Eles queren che falar en inglés. Pero se somos povos irmáns, se nos comunicamos con o noso idioma, Eles ti que chega ten ali as un mesmas gallego raíces. e dille en portugués, fálame en portugués. E eles pensan con inglés. Pero ti te crees, Joao, que miña nai sabe falar en inglés, que lle costa pronunciar bresca, joder, que di brescas en vez de bresca. Eles fálame en portugués. Se niegan. Oye, Prefieren o castellano, Son prácticamente da Coruña os portugueses. Que me estou volvendo loco. Estás me dicindo que en portugués ti falan en galego, eles falan en inglés. O portugués é peor que unha presentadora da gallega. Vamos a ver. Amigos e primos hermanos de Portugal. Vos creedrevos que se entendéramos inglés íbamos ir a Portugal? Hostia, arranco por aí adiante, non vou a Portugal nada. Vou a Portugal porque máis ou menos manejo me dame menos medo. Despois, outra cousa que lle O sea que aquilo de que o galego valía para comunicarte cos portugueses, os portugueses non saben. É dicir, isto que di a xente de o galego porque axúdache para ir a Portugal, a Brasil e tal. Igual hai que explicar a eles, non? Si é, máis ou menos eu entendo iso que me queren dicir, pero eles non queren entenderme a min. É o tema. Claro, por eso hai que explicar aos portugueses, mira, que as palabras que decimos tarxeta, vos tarxeta, que o... No, din cartao. Hostia, ves... Claro, xa se complica a cousa. Que vai por eso, credit card. Normal. Despois. Pero unha cousa, en galego e en portugués, o sea, hai unha palabra que é igual, que é... Eso non me cambia, non? Non, eso non cambia. Ti vas a un bar, dices sí, e xa saben que eres tonto. Pero un tonto dos seus. Outra cousa que nos gusta moito criticar os gallegos. Que as rúas están todas sin barrer. Sin unha man de pintura, os edificios, sin un alicatao no chan, pero tanto costará encintar un pouco as rúas, por favor. Poñerlle un encintadiño para que non vayan aí os cuadraditos así. Pecao, diablo, por favor. Estás me dicindo que o urbanismo en Portugal non funciona moito. Non, mas non, prácticamente é como de Vigo. Vigo está de puta madre. Non, Vigo, hostia, está moi de puta madre, Vigo está moi de puta madre. Está moi de puta madre, que tería un pouco as inclinacións hacia arriba. Hacia de abaixo non me molesta, pero hacia arriba... A ver, el caballero fai milagros, pero eso hasta aí non chega. A donde foches? Ao Porto. A que Porto? É graciosísimo. Vale. O sea, porque o Porto, que eu sepa, é a segunda cidade máis top de Portugal. Estás me dicindo todo eso da segunda cidade de Portugal. Como estará Braga? Pois así somos os gallegos, gustanos ir aos sitios para rajar. E despois, que facemos? Volver. Que carallo vas facer? A verdade que o gallego é moito de volver. Pode marchar a Nova York, facer fortuna, con ter 3 hoteles, 4 aparcamientos, entrar en 6 millóns de euros o ano, e que fai? Eu volvo. Tal cual. Eu volvo para Paradela, puñer os meus tomates, pillar as miñas cebolas, que esta é unha porquería. Estou aquí de aguantar o señor Johnson hasta o huevo. Mira, xa cambiando de tema. Quero dicir algo máis sobre isto. Non nos vas poñer unha foto de teu estancia en Portugal? O que quero ver fotos das miñas de postureo que me siguen en Instagram, que isto é outra movida. Carnumo /baja /baja Bizum Eu quero cartos nos seguidores, a ver se nos deixamos de hostias. Eu non dicía por ti para que subieras en seguidores, eu dicía para que a xente te vai a ver e se partan o cu e depois podes ragar. Me raje, claro, é porque vale Instagram, non vale para outra cousa. Vale. Quero falar dunha reflexión que tuve esta semana.
Bueno, aí vamos. Non, Vas-te está unha met- cousa moi seria. Vas-te meter a monxa? Ai, non, porque me dá asco a suciedade que hai nos conventos. E onde estar sin follar e van a levar de puta madre. Te digo, che, por Dios, aí, A eso poderíame acostumbrar, pero dáme Sí. sensación de que, non sei, cheirame raro. Ten 36 Satisfyer porque non lle dá esperado que carguen outra vez. Eu sin eso podo estar tranquilamente 10-15 minutos. Pois quero falar dunha cousa, dunha Ujú. reflexión que tuve esta semana, unha reflexión importantísima, unha reflexión sobre o amor. Bueno, Sí, sí. volveuche mandar privados ahora golo. Ti, imagínate, vale? Que ti ahora estás cunha persona que é maravillosa. Ai, espera. Joder. Imagínate, vouche dar 5 minutos para que te imagines que estás nunha relación, que estás coñecendo a unha persona que che gusta, que é encantadora, que lle Xa dis, morreamos. no, espera, Ah. que lle dis, gústame Iron Maiden, a min tamén, gústame el combo dominicano, a min tamén, gústame Gústame bailar, morrear. e que che di, a min tamén, gústame ir á playa en calzoncillos a menos 15 grados e bañarme durante 15 horas, a min tamén, e dis, tío, hostia, almas gemelas, tío, onde estaba esta persona que... Non me gusta. No, pero, Eu quero discutir. porque eres moi gallejo, pero hai xente que, cando estás coñecendo, estades empezando, xa morreades, esfórzase, é un morreo precioso, tedes moitísimas cousas en común, e de repente, esa persona, cando vos xa levades tempo xuntos, de repente esa persona colle e cambia, e xa non lle gusta meterse na playa a menos 15 grados, xa non lle gusta el combo dominicano, xa non lle gusta bailar salsa. Conoces, non? Sona che isto, mellor. Non conoces a nadie que lle pasara isto. Pois eso é o que quero dicir, que se ti estás conocendo unha persona e de repente, cando xa che ten atrapado, cando xa che ten enamorado, cambia, eso é publicidade engañosa. E debía estar prohibido de por lei. Porque se ti unha persona dunha forma e cando te casas ou cando xa ides a vivir xuntos, de repente esa persona cambia, eso debía estar prohibido, eso é publicidade engañosa. Iso son uns hijos de puta. Porque as cousas malas teñen que ser desde o principio. Oye, que sepas que teño traumas e son este e este. Lo compras ou lo dejas, Antonio. Eso é así. Podemos decir que neste speech pode haber un pouco de TD. Eu eso non sei o que significa. Eu sempre vexo en Instagram, non sei o que significa. Pero... non sei, non sabía que se usaba. Eu quería decir, para min TD significa tremendo trauma. Hai TT, tiene que ser TT. No, pois mira, foi de falar con persoas que mira, contábame xente en plan, ai, é que cando éramos mozos levantábamos ás 8 da mañán, íbamos de brunch, e despois casamos e de repente non hai que o levante da cama hasta 1 da tarde. Home, eso é publicidade engañosa, corazón, te ha engañado. ¿Dónde está el ticket que lo quiero devolver? ¿Dónde está el rollo de devoluciones? ¿Dónde está la carta al espectador? ¿Cómo é? Carta al director. ¿Dónde está todo eso? Recordade que podedes devolver as parellas e non conservades o ticket, tedes que ir onde a súa nai. Mira, aguanta o ticket, plomo. É que hai xente que, antes de ser mozos, diche, eu son superaventurero. Imos á selva amazónica a ver víboras, pirañas e cocodrilos. Ok, a tope, vamos, cariño. Despois levades 15 días casados e ir á taberna Bernabé parecelle lonxe. Eso é publicidade engañosa. A ver... Estando de acuerdísimo. Estando de acuerdísimo. Eso é publicidade engañosa. Despois, sí, hai outros que conoces no gimnasio. Morreas 4 ou 5 veces e despois o deporte máis fuerte que fai ir á nevera a porllelos pa Coca-Cola. Eso é publicidade engañosa. Bueno, se levanta a nevera en peso. E onde está consumo? Onde está consumo? Onde se fai unha carta a consumo para poñer esta reclamación? Eu o que quero facer, sabes o que é? O que quero facer é devolvelo e cambiálo por outro máis novo.
É que estea novo de todo, non me dan un recondicionado que ven con un montón de traumas tamén de todo. Exacto, que non pase como en Wallapop, que pon como nuevo e despois mentira, Sí. como nuevo tamén parece que está o nariz de Kiko Matamoros, spoiler, non está nuevo, non está nuevo. Depois a porta de pelo ten un bulto para dentro. Que é un chichote que levou nada. Era un novo de novo. Esta foi a miña reflexión de hoxe. Reflexión tremenda. E tedes dereito a protestar, Sí. Tedes dereito. E que ademais podes ter pruebas de decir, mira, aquí teño a factura de cando fomos a almorzar un día ás 8 da mañá antes de ser mozo. Xa non te me levantar da cama. Sí. Pois eso podelo reclamar. Por eso agora as parellas se separan máis, porque tes Instagram, entonces darlle así para baixo. Mira o que facíamos antes. Canarias, India, comida aquí, comida lá, e agora que facemos? Nada, non teño nin para subir. E tú achas unha reflexión mentre estabas deitado na cama? Sí. Miraba Instagram, víamos a todos por Portugal e por aí decía, ai que vantou, carai. É que hai unha cousa que non sabedes. Canto máis estás deitado na cama, menos cartos tens que generar e menos tens que traballar. Ese é o meu sueño, poder estar quieto na cama así. Chegar a un estado, cando faga cando o estado chide de comer gratis, aí sí. Pedro, a que andas? Me cago en Dios. A rueda xa non lle pido nada porque pasa olímpicamente. Porque non sabemos quen é. Bueno, vou falar de outra cousa. Decirme gracioso. Non, é que este tema tenme loquísima e dixen, levo tempo vendo en TikTok un filtro que dixen, non vou rajar deste filtro, no todo mal, vou esperar un pouco a ver se a xente se lle pasa, e non fai falta rajar desto. Pois non, vese que a xente non se lle pasou, que é que está de moda un filtro. En TikTok, que ti pos unha foto túa da túa parella e ponche como sería desde vellos. Que necesidade hai disso? É como se hoxe teño antoxo de sushi e dixo que tal estará o sushi caducado? Vámoslo ver. Non, joder, tío, que queres é o sushi agora, cómelo agora fresco, listo, a outra cosa. Se o probas podre, non vai ter gracia. Pois as parexas igual, corazón. Ademais, ser vello é algo que xa vai ser. Se me dixeras, pos unha foto túa e enseñache como seríades se forades negros ou asiáticos. Digo, hostia, vale, pero se me pos como vou ser de vello, pues, é esperar un pouco. Que pasa? É a mellor para deixarse. En plan, oi, que feo vas estar de vello. Hostia, de vello a mellor non é o que máis te interesa. Mas eso generache unha ansiedade. En plan, meu cago en... Esto como serás tú e el dentro de 50 años. Xa me deronme 7 ictus. Se teño que pensar estar 50 anos con este fulano. A ti xa che costa pensar 50 días. Como? Me cago en Dios. Eu estou con un fulano, ahora en que mes estamos? En maio. Estou con un fulano ahora en maio. E dime, vamos a organizar as vacacións para junio. E díjolle, ui, ainda queda moito, poden pasar moitas cousas. Daqui a junio, madre mía, onde estaremos? Onde estaremos? Onde estaremos? Eu sei onde vou estar, onde estarás ti, veremos. Agora, cando me presentaches este último que me dixeches, este é Alejandro, e dixo el, chámame Antonio, mira, non me dá... Non vou pasar o traballo de aprender o nome novo. Mira, vai ser Alejandro, para que vai estar aquí? Por eso é moi importante, super consejito del día, esto libretita, É moi importante que cando estades cunha parexa nova, nunca lle chamedes polo nombre, sempre usedes palabras tipo cari, amor, mi vida, porque aí nunca hai margen de error. Sí. Ese é o meu consejito. Ese é un super consello, un consello brutal. Solo eu teria cuidado co de Gordi, porque a veces faise daño con ese apodo. É que a mí sabes que me pasa? Eu uso porque eu uso yo ao meu can, a Leo. Que está como un bozuncho. Entón de veces cando escapaseme cas personas. E polo mesmo motivo que moitas veces ás persoas lle chamo amor, porque chamo yo ao meu can moi a menudo, entón de vez en cuando digo amor, a ti non, joder, que non eres o meu can. A min, o que me jode do filtro este, que era un filtro para parellas. Ajá. O sea, é que estas cousas que se fan en parella, sempre hai un que ten moita gana de facelo e outro que fai por non discutir.
E así está Sergio Ramos comprando obras de arte. Porque, e así foi como acabei eu facendo sexo un grupo. Como un grupo. Como un grupo. O sea, non faz sexo individual, vale un grupo, como é? Naquel momento, Naquele momento por cando? probar e por facer Cando? cousas novas, no momento no que había cositas, querían probar cousas novas. Queres probar cousas novas? Pois compra un chupiflar de lima limón. Que acaba de salir esta noite. Porque o sexo grupo pode parecer moi guai, pero depende do grupo que che toque. Como che toque o consorcio, va jodido. Se che toca o grupo bomba, ainda menos mal. Que, por Pero, certo, o das orgías é un timo. Porque por dinche qué? que vas ter sexo todos con todos, pero claro, o que non sabe a xente é que ten que querer a xente follar contigo. E ali me ves a mí sentado nunha banqueta vendo como foden os demais. Para ti sexo en grupo, canto número de persoas implica? Outra. Para ti cunha persona xa é orgía, bla, Hostia, hombre, eso para mí é unha locura. Son 4 mans, con suerte. Aparte están eu, ela e as persoas da miña cabeza, que só somos 5 ou 6. Pois é, que eu fui unha orgía e acabei sentado nunha banqueta, vendo foder xente, pero sin participar. Fui como a suplente de Ter Stegen. Estou no equipo, pero non xogo. Gustábame ahora falar de unha noticia que vi esta semana. Pois se che gustaba a ti, dalle pa diante, aquí é o que quiera la reina, Que di? Os ciberataques á Xunta baten a súa marca e rozan os 60 millóns nun ano. Están os hackers chalados ca Xunta, hackeando a Xunta de Galicia. Parece normal isto. A verdade é que non. Eu creo que as contraseñas, os contrasinais da Xunta son máis ou menos como os que poño eu, non? Eu sempre uso para o meu contrasinal o nome de quen máis... Seguro que queres decir isto aquí para que os coite todo o mundo. Sí, pero sí, non pasa nada, non pasa nada, me da igual. Eu sempre uso o nome de quen máis quero nesta vida, que é o meu can Leo. Entón as miñas contraseñas son, por exemplo, mi amorcito Leo 94. Por exemplo. Entón eu creo que a Xunta de Galicia a contraseña que usa será algo como mi amorcito Feijóo 65. Entón están os hackers, sabes? Aí como locos, mi amorcito Feijóo 65. Non sei, porque senón... Digo, quen faría a web da Xunta de Galicia? Os do curso do FP2 de internet. Eu creo que están os jubilados do cursillo do ayuntamiento que patrocina a Xunta de Galicia abrindo, no cursillo están aprendendo a abrir un Facebook, a mandar emails e facendo a página web da Xunta. Pouco a pouco, cada un fai un cuadradito. Falando de cuadraditos, este rollo de proteger as páginas web, todo este rollo, sabes, os captcha, estas imágenes que salen, que che pon, selecciona los semáforos, selecciona donde hai farolas. Bueno, pois no captcha da Xunta ponche, marca as imaxes onde saia o actual presidente da Xunta. Ninguén marca nada porque non sabe quen é. Entón, iso como non, pero como medida de protección está guai. Sí, así estamos los hackers locos, claro, en plan, me cago en Dios, mañino imposible. O que non entendo é que lle podes querer hackear a Xunta para sacar un permiso de queima, ao mellor. É o único que... Porque costa moito no verán sacalos, eso é moi importante. Na verdade non se pode, Carliña, por favor. Ten sentido. Salvo que teñes un primo forestal. Porque na Xunta a información única que podes ter é sacar un permiso de queima ou, como moito, saber se pide unha axuda para cambiar as ventanas Cristina Pato. Esas son as dúas cousas que podes sacar na Xunta. E digo, 60 millóns de ataques non serán moitos ataques po que hai na Xunta. É dicir, é como se intenta roubar na miña casa cun ariete. A ver, non temos nada. Chamas e entras e non pasa nada. Eu como consello aos hackers diríalle, en vez de intentar hackear, en vez de facer 60 millóns de ataque, mandad un email pedindo con educación.
un email que poña Oli, xunta, nos dejáis entrar? Porque claro, é a xunta, hai que falar en catalán. 60 millóns de ataques. Joder. É que son moitos ataques do Nuestro Señor, Pa xunta. Pá, eu te dejaría esses ataques, eu non sei. Quero te dicir, ainda que tamén te digo unha cousa, co difícil que era usar a puta chave 365, pouco me parece. Ti crees que a xente está aprendendo a hackear para conseguir facer os trámites porque leva menos traballo que sacar a chave 365? Sí, carallo. Joder, sin lugar a dudas. É o mellor da chave 365, sabes que é? Que pos? Chave 365, ¿dónde la puedo conseguir? Concello de Teo. Vas a Concello de Teo y dices, ay, no, aquí no facemos. Me cago en Dios, pero pon que... Ay, no, pon, pero está mal. Hostia, pues que no poña, me cago en Cristo. Está mal a página da chave 365 e nos esperamos do Instagram de Tania Beiras. É que eu xa non sei. Sabes que me dixeron na chave 365? Perdón, sabes que me dixeron no concello cando me pedí a chave 365? É que aquí nós non podemos asegurar que ti és ti. Bueno, eu ante esa afirmación recollo os tarecos e marcho. No, sí, o señor, eu aí, no. Dixeches ti, ten razón, son Paco Ladeiro. Fun para casa todo jodido en plan mierda. Non lle poden suplantar a personalidade, non lle poden suplantar a identidade a Carlos Baute, me cago en la puta. Nunca sabrei como se hablan que os dentes. A ver, tío. Bueno, outra noticia moi interesante, moi importante. Noticia da semana. Saiu unha estatística que di as provincias de España onde máis sexo se ten. Non me interesa. Eu quero saber onde menos sexo se ten. Sempre ao mal. Sempre ao mal, todo mal. E dentro das 5 provincias de España onde menos sexo hai é a Coruña. O sea, na Coruña, para que te fagas unha idea, de media, a xente ten 6,62 veces sexo ao mes. Hola, sí, venga. Venga, hombre. Ao mes. Son personas, Pero entre todos. Cada persona, o sea, de media, o normal é que de media haxa iso. 6,62. O sea, é 6 veces e medio máis un poquito. Sabes? Digamos que te corres 6 veces e despois joteas. Pero carallo, 6 meses, o que diste, 6 veces ao mes, can lle dera moitos matrimonios en 25 anos, Carallo. Sí. Ainda que, claro, hai cousas que a estadística a descontrola, non? Porque hai xente a salvajada que ten 6 veces sexo nunha semana, incluso nun día. Que lle dan de comer a esta xente na casa? Gasolina? Como é imposible, non? Eu teño tido agujetas de abrir a porta da nevera. Imagínate se teño 6 veces sexo nun día. Ti deste tema, mellor non... É que che vexo un pouco... A ver... Xa vou dicir unha cousa que... Queres que falemos? Pido perdón. Eu vivo na provincia da Coruña. E lo siento. Estades todos a sumar e eu estou a restar. Non é que sea un 0, son un -1. Eu nesta estadística son un gol en propio. Era o que tiña que dicir, nada máis. Claro, na provincia da Coruña follase pouco, pero é que concretamente na cidade da Coruña tampouco o intentan moi fuerte, porque outro día fun a Coruña e ás 11 da noite ves moitísima xente a tope na rúa esta dos viños e a 1 da mañá xa non hai ninguén, Por qué? Xa se retiraron do combate, dixeron, aquí xa estuvemos, para a cama. A xente na Coruña mete fichas hasta as 11 da noite. E por día, aquí xa estuvemos, veña, chao, ata outra cosa. Parece unha actitud fantástica. No, hai que intentalo polo menos hasta as 3 da mañá, xa a partir de aí mellor marchar, que o único que queda é a xente que vai á pelica, non é? Ese que che joden 6 veces, por Cuba libre. Pero, joder, que Coruña,
estou falando da cidade da Coruña, sempre queda algún valiente que ainda che vai despois hasta o puticlub, o PAF puticlub, ou outro PAF Que mal nome. que chaman o backstage, e eses son os que suben a media do sexo, a media do sexo que se ten na provincia de Coruña, só que ao que vai esta xente. Esa xente é como ter a Lucas Pérez no teu equipo. Estás solo, pero de vez en cuando regálche puntitos. Pero bueno, hai que mirar por o lado positivo, por lo menos ganamos ya Albacete. Non sei, que Albacete é unha puta mierda, entón. De provincia, pensei que o Deportivo ia ganar ao Albacete. E o que? O Deportivo xogou o Albacete? Que pasa aquí? Moi mal nombre, puticlub. É dicir, non está Galicia tan avanzado como para poñerlle a un bar puticlub e que non aparezca un señor con camisa de manga corta e dicir, isto non é o que eu pensaba. Vamos a ver. Non queres dicir algo sobre o tema, vouche deixar que penses o que queres dicir, vale? Non. A min, o que me parece raro é que saia que fodemos pouco na provincia da Coruña que temos Santa Comba. Eu nací en Santa Comba. Que é verdad que foi a única vez que toquei unha cona. Foi cas orellas, pero toquei, non? E Santa Comba outra cosa non haberá, pero vacas e puterío temos que dar a regalar. Estás-me dicindo que xa non se foi a Santa Comba nin o sábado á noite? Que nos tempos vos, nos tempos de toga, estaban as aceras feitas de preservativos. En Santa Comba ten follado hasta Pablo Motos. Pasa que follaba antes de ser gilipollas. Ten follado. Vai moita gracia que dixo na Coruña temos a Santa Comba como que ten o Pikachu, sabes, no seu equipo. Obviamente. Ten o Pokémon fuerte, sabes? Sí. Temos ao puto Charizard, joder. Claro. É un legendario prácticamente. Que ti, claro, como sempre, porque eres así, foches ao negativo. Foches a donde menos se follaba, porque che gusta. Eu sou unha persona que ten ganas de vivir todavía. Teño ganas de vivir para non facer nada, pero quero ganas de vivir. Fun ver cal era a provincia na que máis se follaba. E a provincia na que máis se folla é a Rioxa. Hostia, claro, teñen viño, así fala calquera. É que, hostia, darlle viño á xente. Eso é doping. E eso non debería estar permitido. Hai que facer controles de doping nas estadísticas de follar. Sí. E a segunda na que máis se folla é León. León. Que poden follar, que poden pasar dúas cousas. Unha, que non hai nada que facer en León, entón están obligados a follar. Ou que a mellor o que pasa é que a xente pregúntalle se folla e votan por fora. E ti vas a un vallisoletano ou a un madrileño, canto folla? Eu muchísimo, yo 7, 8, 26 cada día. E o gallego dirlle, canto follaches este mes? Bueno, o que me deixaron. O que puiden. Ni moito ni pouco. Eu entendo. Sí, pode ser mal da resposta, non? Que a mellor, porque a mellor un gallego tenche un galego mellor ten 25 veces sexo ao día, e tampouco igual, non tuvo mal. Claro. Porque é así un pouco pesimista por naturaleza, non? Sí, un gallego ten a pirola en carne viva, está esperando. Bueno, meu que sei. É que haberá quen ten máis. Claro. Habrá quen xe nin na teña. Pois, sí. Como última reflexión, dicir que na provincia da Coruña follase 6,62 veces ao mes e na de Pontevedra 8,97. Como cambian as caras dunha beira a outra do Ulla, Cuidado. E para concluir dicir que é máis difícil ver de foder que mirar de foder. Moi ben, quedouche moi poético, sí, señor. Sí. Estamos quedando un programa moi de amor, moi de amor, porque agora vou seguir falando de amor. Que hai unhas semanas, bueno, esta vez vou falar de amor mal, bueno, como hasta agora. Hai amor ben? O amor de nai é o único amor ben. Falábamos dunha rapaza, fai unhas semanas, que nos mandaba unha consulta, porque dicíanos que quería ligar cun vegano,
pero que tamén quería comer churrasco. E nós mandamos un consello e temos a actualización de como vai esa relación. A mensaxe que nos mandou é esta. Puxémoslle: que tal, como vai a cousa, como foi? E di: nada, que ademais de comer ervas había que falar de sentimientos. Así que o venres acordamos que ata aquí chegaba o conto e o sábado fun con as amigas a fartarnos de churrasco. Levei as sobras pa casa e iso que non teño can. Pois pareceme correcto. Non lle poño un pero a isto. No. Genial movimiento ese de damas sobras po can e despois o can eres ti. Eso... Claro, aquí... El perro, te voy a confesar una cosa, el perro soy yo. E o venres puxeron fin á relación e o sábado, por purito despecho que fixo, irse a ligar a outro, non ir comer churrasco. O que me extraña é que non fora xa o venres á noite, deberonse deixar ás 3 ou ás 4 da mañán. Botarían o fierro de despedida, que é moi gostoso. Moi gostoso para ter 4 ou 5 traumas, sí. Non sei. Eu falo de oídas, entonces... Eu todo sexo é de gostoso, ainda que sea o sexo de cando che morre teu pai. A min é maravilloso. Porque sería follar a tal gen, non? Non xe ten a xunta alguén preparado para follar, para que pases o trauma. Non, nin eso me queda, digamos. Pois nada, que ánimo. Que chulo dicir, claro, é que... ánimo? Que está mellor que nunca. Sí, no, pero dijo que claro, que este rollo de que cando hai que falar de sentimientos, non. Tamén estamos moi locos con que hai que falar de sentimientos. O mío non hai que falar tanto de sentimientos, non pasa nada, que hai que dicir, hai que darlle para diante o asunto e listo. Quer dizer, a ti cando che pica o ano non o comentas. Porque vas comentar os sentimentos. Son cosas que agárrate para ti. Ráscate ti por donde poidas e para diante. A verdade é que hai xente que lle dis, mira, que estou empezando a ter sentimientos. Ah, sí, bueno, eu tamén tuve unha vez unha plaga de piollos na cabeza e é como... Que recomendas algo a esta xente que... Sí, que inviten a churrascada, hostia. Que cojones van de churrascada e a mí que me den polo cu, este que hostia. A todas as colegas de churrasco aí a fartar. Pero a xente que vai empezar unha relación... Quero dicir, pasa moitas veces nas relacións, cando están empezando, que de repente unha persona se volve moi loca con os sentimientos e outra non está máis loca, pero noutro ámbito, nos sentimientos non. Eso pasa por deixar de follar. Ti crees? Cunha pirola na boca é moi difícil falar de sentimientos. ese é o meu consello. Aí quitas dos problemas. Ou a pirola ou a perrecha, ou ambas, se facedes un 69 ben gostoso. Perfecto, é que non lle poño un pero. Sí, cando tes razón, tes razón. Vale. Ahora vou a buscar un audio porque... Unha pregunta que ti como vegetariana. É que, perdona que me saltou a dúda. Sí. Ela, por despecho, foi a comer churrasco. E o vegano, por despecho, que comeu? Unha alpaca. No, comeu coello tamén. En fin. Esta vez chegounos un audio, vale? Dunha rapaza que para o consultorio mandounos isto. Que? E te metes moitas paradiñas. Sí. Chavala, que? Porque estou falando dúas cousas á vez, como non sei se me escoitas, falo lento, a ver se así... Para ver se así te entendo. No, tranquila, por moi lento que fales, sempre no. Gilipollas. Mira, vou poñer o audio, vale? Dime a ver se me escoitas ben. Ora non estás escoitando porque non está sonando. Bien. Bueno, pois cando teñamos suerte de que funcione, poñerei... Carla, non dicir las tecnologías. Unha historia de amor. Ahora, cala. Saludos de Chicorita Sicilia, en directo desde Padrón. Nunca máis volvo a facer caso a Marcos, vale? Porque no último programa dixo que había que ir a Padrón a comprar as plantiñas. Eu religiosamente fixenlle caso. Entre que me mollei como unha pita e casi me pego de hostias con a señora nunha panadería, xa me jodeu o día. E ainda por riba martes son suplementos. Me cago en todo. Non sei para fazer caso a Marcos. Me cago en diola. Xa me jafou o viaxe. Jodeste a unha chavala.
Colleste yo o domingo porque ti non sei cando nin como recomendastes ir a Padrón a comprar plantas. Sí. E resulta que lle choveu que casi pega coa señora na panadería, que esas cosas pasan, sí, o domingo é o peor día para ir a ningún sitio, porque sale a xente dominguera, a xente que non ten gana de estar ca familia e lle toca estar ca familia, e están cabreados. A xente que estaba contenta o lunes pola mañá indo a traballar. Hai que ter moito cuidado co domingo, co dominguero, hai que ter moito cuidado. Sí. Vale. Esta rapaza mollouse. Fixo presincacho con unha señora. Por ir a comprar unha bola de pan. Non comprou plantas. Non comprou plantas. Seguramente comera un paquete de churros ou a súa ración de pulpo e aínda non lle deran as 12 da mañán. Eso é unha gincana espectacular. Eu non dixen que fora bo, eu dixen que pasan cosas. E hai que ir porque eso é unha fantasía, porque danche as 12 da mañán e parece que pasaron 3 días. Eso é unha maravilla. Pois bueno, a rapaza dolle para comentar. Entonces, nada, o que hai que facer é ir á primeira hora polas plantas e polo pan, ao mellor. Non, porque a primeira hora é cando hai máis jubilado. E así está perfecto, que non lle toques a nada. E casi se faste con unha señora. Algo me sería a señora tamén. A mí, pues, anda. Conclusión, sí que hai que facer caso a Marcos. Siguiente Sí, en cousa. todo. Recordade. E te sentas moito rato enriba da man, que desde dormida e despois masturbas te parece que é outra persona. Escoitei en Big Bang e funciona. Outra consulta que nos mandan. Como lle dis a túa nai que lle desbrozaches a súa planta favorita? O xa especial, jardín e caza e jardín, como é? Bricomanía. Esta invitou ao vegano a... Hai que ter cuidado se ligades cun vegano que busca máis plantas, entende? A máis radio. Guardar as plantas no baño que vos les rai todas. Pois como lle dis a túa nai que lle desbrozaches a súa planta favorita? Pois eu, para min, isto é o mellor que che pode pasar na vida, porque agora túa nai seguro que che vai dicir cousas como é mellor facelo que mandalo, e nunca vas ter que desbrozar nunca máis. Eu cando era rapaz facía as cousas mal para que me os fixera a mí. Poñíame a barrer e barría así. Plácate de aí que non tenes puta idea. E eu, por debut, poñíame a limpar, a fregar a lousa e facía así. Plácate de aí, que non tenes puta idea. E eu, por debut, non facía nada. E despois ainda tes os huevados de dicir que túa nai sempre di, como é a frase, era mellor criar un porco que polo menos ahora tiña chourizos. Normal. Ao porco tamén che vai esas movidas, fai que come e para que despois lle des ti camán. Eu teño unha duda, que dixo, como lle dixo a túa nai que lle desbrozaches? Desbrozar é que a desbrozadora. Antes te fularon interiores que a desbrozadora. Estaba xogando no salón ca desbrozadora, sin querer. No, pero será plantas de horta. Tamén hai plantas para a horta. O que pasa é que ti como non sales da porta para fora, tamén hai plantas de exterior. Hostia, vale. O sea, ti sales da porta da tua casa para fora e de repente aí hai vegetación, hai personas, hai... Explícame ese concepto. Claro. O sea, a porta ten un lado por dentro. Ten Sí. outro lado igual por fora. Increíble. Que me dices? Ah, sí, que cando lle abres ao repartidor, sí que ves... O día que veixas as luces da panorama flipas. Buah. Bueno, si vienes por internet. No Instagram de Fátima Pego. Pois sí. Fantástica rapaza. Manda yo un mensaxe a este chaval. Ah, pues sí que era Fátima Pego. Vouche dicir como se fai isto. Tes que coller a túa nai por banda e dicirlle: estou salindo con Omar Montes. Todo o que lle dixas despois de eso vai ser suavecísimo. Non lle vai importar unha puta mierda. Saindo de festa, digo. Non que te enrolles a Omar Montes. Que ao mellor incluso lle parece peor que o de salir de festa. Que salir de festa? Desbrosarlle as plantas? Non me entendestes. Eu non. É que desconectei na mitad da frase. Siguiente consulta. O meu gato pesa 8 kilos. E non hai maneira de que faga exercicio. Que carallo podo facer? A ver, José Luis, non faz exercicio ti, vai facer exercicio o gato. Eso para empezar. Ahora, para seguir, como che comprendo, o meu can tamén está un poquitito gordo. Dixo o meu veterinario que sobraban 10 ou 12 kilos, que xa bailas, O teu can é un dálmata. Sí. É blanco e negro.
Sí. É verdade que o veterinario che dixo ou adelgaza ou empezas a muxilo. Foi verdade. Entón, o meu cara está gordo, entendo perfectamente esta preocupación, así que xa te digo do exercicio imposible. Poñer a facer exercicio a un gato ou a un can é como intentar poñer a facer exercicio a Kiko Rivera. Acabas antes coa banda gástrica destas. Así que o meu consello é que se o animal é feliz dándolle de comer, dalle pa diante. Eu tamén son feliz comendo. É que fago? Ceibome? Non. O sea, sí. É gracioso gravar a última hora porque xa non dar máis. No. Dis palabras, pero non pasan polo cerebro. Van do estómago pa boca. Bla, bla, bla. Sí, estou un pouco cansado, pero non pasa nada. Oxe, pois eu ia dicir algo e acabas de olvidar. Que Kiko Rivera puxeron un balón gástrico. Non? Que tes un botón, non? E entonces hincha e non tes fame. Non vai así a movida, máis ou menos. Quero que che me o balón gástrico ahora, porque non ten nada que ver con eso. Pois pensei que era isto, para que é o botón? Non. Ten un botón que lle fai así, clic. No. Sí, es así, digo. Estás equivocadísimo, es outra movida. Kiko Es un Rivera ten bicho un en botón. Terminator. No, vino un Kiko Rivera que dixo, doy aquí ao botón. Pero creo É que un era unha botón. metáfora. Hostia, si Kiko Rivera empeza con metáforas, eu vou empezar con anatemas, non te huevos de Kiko Rivera o que dicía que ele ten un balón gástrico. Entón, el, cando ten gana de ter unha época de comer moito, o que fai é, a boca do estómago, ábrelle. E cando di, ahora estes 15 días non teño gana de comer moito. Entón, pasa polo quirófano e se raya a boca do estómago. E se pa noviembre ten unha boda, vai ao quirófano e dille, ábreme aí que teño unha boda e quero comer. E ábrenlle. Entón, así colle máis comida. Eso é o que fai. Hostia. Kiko Rivera Kiko Rivera ten unha cabeza motora. E según o que necesita, ponlle o trailer atrás. Ou lle pon grande ou lle pon chiquito. Según a carga que queira levar, pero iso que é. Prácticamente é Non iso. será mellor Kiko Rivera que cando non poidas comer menos e cando que te vai che falta un globo para isto, me cago. Como está ese señor da cabeza? Pois eu quero que fagan o balón gástrico das normaladas. E que lle poñan a xente na boca e que hinche para que non digan tantas normaladas. Así. Sobre o Pois... gato que está gordo, que decir unha cousa. Tes algo Meu pai é veterinario. E hai unha técnica nova agora, leva un par de anos, que está ideada pola Universidade Alemana de Hamburgo. É unha técnica un pouco revolucionaria, pero din que funciona moi ben. Chámase, deixa de darlle de comer ao gato como se fora un jabalí. É un gato, coño, pesa 6 kilos. Tranquilidade. Non pode ser que teñas un gato de 6 kilos e lle botes de comer 14. E lle botados ao gato 14 kilos de pienso, 2 latitas, medio bisté, unha salchita. Unha salchita? Unha salchicha, queixo. De que estará gordo Misifú? A pregunta é, como non estoupa? Hai gatos cagando chourizos da metralla que lle meten para dentro. Hai leóns na sabana ingerindo menos carne que algún gato gallego. Porque sabes que son moi hijos de puta os gatos gallegos, sobre todo se están nas aldeas, están ceus, que é que comen na túa casa, despois van ao do veciño e pidinlle de comer, e despois van ao do veciño e pidinlle de comer. Están así, ao final, viven como se foran da caridade. Así andaba un gato meu e unha vez, e despois, unha vez, volveu para a casa e cando vía unha escoba botaba a correr. Dinaste, algo aprendistes para ir adiante. Os gatos gallegos están tan gordos que nin as abúas os ven gordos. Digo delgados. Bueno, estou moi casado tamén. Os gatos gallegos das 7 vidas que teñen, 6 comillas o colesterol. Pero hai unha cosa moi gallega, que a rapaza di, como fago para que o meu, como a chavala di, como fago para que faga exercicio? De comer vai seguir dando 2 toneladas diarias. O importante é como podo facer exercicio sin quitarlle de comer ao meu Misifú, que está. Hai xente que prefere quitarlle de comer ao fillo que aos animales.
Sí. Sí. Ese gato está tan gordo, pode quedar sin comer unha legislatura e sigue tirando de reservas. Ten máis reservas que o Sarapajoe. E este é un chiste que queda aí, e o pillou, non? E o que non sei. Eu sei o que é iso. Bueno, Rime por compromiso, a verdad. como faz con todos os teus mozos. Eu vou ficar un mozo que me faja rir. Bueno, si, algún fixo-me rir, pero por outra movida. Vale, pois... por min está o que? Eu creo que estamos moi cansados. Hai necesidade de seguir con esta vaina. Aquí hai dúas cousas. Que sigamos. E isto empeza a ser unha locura de dúas personas dicindo cousas sin xeito nin dereito. O que deixemos aquí non vayamos presos. Perfecto, pareceme ben, pois vamos a deixar aquí, porque eu teño que ir moitas máis veces a Portugal para contárvolo. Así que, nada. Un momento que pensei que iba a decir que eu teño que ir a meter as vacas. Que van como... Que día estás? Nada, deixámoslo aquí. Nada, vémonos a semana que ven, se Dios quere. Se non hinchan os ollos a esta. Se non me pasa nada. E bueno, hasta aquí o programa de hoxe. Vémonos a semana que ven. Podedes seguirnos en todas as nosas redes sociais, que xa sabedes cales son. E se non ve do vídeo da semana pasada que dixemos todo onde estamos. Se pode ser tan perguideira, me cago en Dios. Non, metemos Instagram, TikTok, YouTube, que máis? E-books, Spotify, unha tienda para mercar sudaderas preciosas, que hoxe xusto nada te has posta. Vai por Dios. Prometemos que, mira, vou facer unha promesa, vou poñer a este fulano de modelo e vou facer unha sesión de fotos que as nosas sudaderas e as nosas camisetas. E este fulano porque non estaba avisado desto. Porque non imos vender ninguna, pero vai ser super divertido. Non, os collóns, eu non fago nada deso. Bueno, veremos. Entonces, No. aí queda a cousa. No. Vémonos a semana que ven. Por mí xa estaría. Chao, sí.